Bonjour à vous tous. Donc, avec Kinga, nous sommes deux des trois coprésidents de cet intergroupe. Le troisième, Laurent Winch, va nous rejoindre. Il a une intervention en séance à faire. Moi-même, je vais être obligé, Anna, de vous quitter pour aller faire une intervention rapidement, mais je reviendrai bien sûr assister au débat. Donc voilà, donc tout ça, il y a l'interprétation qui continue, il rassemble des députés de tous les groupes et nous sommes très contents aujourd'hui d'accueillir les représentants de la Galice et avec notre collègue Anna Miranda qui, au fil des mandats, a toujours participé à cet intergroupe. Donc je vais lui laisser la parole pour présenter le sujet dont il est question ce matin, en remerciant bien sûr, et elle nous les présentera, je compte sur elle, les intervenants qui ont fait le déplacement jusqu'à nous pour nous présenter leur expérience. A toi, Ana, parole. Moitísimas grazas a todas as persoas que formades parte do intergrupo, a todos os deputados e deputadas. É unha honra para min falar en galego no Parlamento Europeo. Como saben, o galego oficialmente non está permitido que se fale nos plenos e nas comisións e hoxe temos a sorte de poder usalo, de que as nosas persoas convidadas poidan usar a lingua galega e agradecemos moitísimo a interpretación aos compañeros intérpretes que ademais son de Vigo e iso é algo moi bonito porque eu son unha diputada tamén, I'm coming from Vigo. Queremos agradecer aos copresidentes por esta audición do Intergrupo de Minorías Tradicionais, de Comunidades Nacionais e de Linguas, por darnos a posibilidade de poñer o foco sobre unha cuestión que nos preocupa moito no país, que é o sector audiovisual. Por que non podemos ver as series de televisión nas nosas linguas? Por que non podemos escoitar plataformas, ver plataformas, ter accesibilidade nas nosas linguas, porque os centralismos e porque hai unha serie de normativa europea impiden estas cuestións. E por eso este tema foi de gran interés no noso país, en Galicia, e en relación co debate que se está dando na Comisión de Educación e Cultura do Parlamento Europeo, estivo debaténdose estes meses a Directiva de Audiovisual e parecíanos moi importante tratar este tema directamente polos actores e pola sociedade civil implicada. Neste caso, por a Mesa pola Normalización Lingüística, que é a organización paraugas da sociedade civil galega que dá voz á normalización da lingua e que ten unha longa historia formada por moitas persoas, ademais ampla en todos os sentidos, de todas as visións, e ao mesmo tempo un gran referente a nivel europeo pola súa loita na defensa dos dereitos lingüísticos. Unha lingua é un ser vivo, unha lingua é un dereito, unha lingua é o dereito a ser como povos. Igual que aos presentes, na segunda parte desta audición terán a mesma defensa. Unha lingua é querer facer a vida nela, a vida xudicial, a vida comercial, a vida persoal, pero tamén esta vida audiovisual e que cada vez cobra máis importancia. Por outra parte, temos a Xosé Lois Ledo Andión, que representa a Asociación Galega de Produtores Independentes de Cinema. O cine galego destaca pola súa calidade, destaca a nivel europeo, con numerosos premios, e por iso pareceunos moi importante traer un debate destas características. E, por último, teremos a María Soliño Barreiro González, que representa o Grupo de Estudios Audiovisuais da Universidade de Santiago, que é un referente tamén na explicación destes fenómenos e por que é necesario ter un audiovisual en lingua propia. E xa sen máis, agradecendo como eurodiputada galega do BNG tamén a presenza de Mercedes Queixas, que é deputada no Parlamento galego e que traballou
moito nestas cuestións, nas cuestións de lingua, de cultura, pero tamén nesta defensa do tema audiovisual. Grazas, Mercedes, por estar aquí. E tamén ás eurodiputadas e eurodiputados presentes de outros povos, de outras nacións, de outros grupos políticos. Así que o primeiro intervinte será Marcos Maceira, presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Benvido a Estrasburgo e moitas grazas polo vosso traballo. En primeiro lugar, agradecer a Ana e a François a presentación e a posibilidade de explicarmos aquí unha loita que estamos a levar na Galiza e que xa ten unha importante repercusión social. E, en segundo lugar, agradecer a todos e todas vos a vosa presenza aquí, que tamén dá un xeito demostra o interese que todos os povos de Europa temos na posibilidade de sermos nos mesmos e na crenza de que ten que ser posible vivir plenamente nas nosas respectivas linguas. Para introducir un pouco a cuestión, o primeiro que teríamos que comentar é que a lingua galega actualmente é falada por máis da metade da poboación galega de xeito habitual, aínda que nun claro proceso de declive e de retroceso con respecto ao español. Se imos aos dados sociolingüísticos de comezos de século, esta cantidad de galegofalantes habituais era máis do 70% da poboación. Por tanto, é indicativo deste forte retroceso que ten, evidentemente, motivacións de diferente tipo. A principal é a exclusión do galego de prácticamente todos os espazos da vida social. Fronte a isto, hai unha enorme cantidad de pais, incrementándose de pais e nais, que insisten en falar en galego cos seus fillos e fillas. É un dos poucos datos positivos que hai arredor da lingua. Indica tamén que, a pesar de todo, somos un pobo que resiste e que é capaz, aínda, a pesar de todas as adversidades, de manter viva a súa lingua. E, ademais, tamén se incrementa o número de persoas que tamén, malia todas as dificultades, escreven todos os días en galego, ou tentan facelo porque hai impedimentos de diferente tipo, administrativo, etc., que o judicial mesmo, o Poder Judicial é un dos poderes públicos máis analfabetos en galego e probablemente no resto de linguas que existen no Estado español. Mais ainda así hai un 16% incrementándose de persoas que escriben todos os días en galego. No ámbito do ensino, o galego é unha lingua que está prohibida por decreto en materias como, está prohibido o seu uso, a impartición de materias como matemáticas, física e química ou tecnoloxía. Isto xa nos dá tamén unha idea de cal é o ambiente no que vivimos. No ámbito televisivo, nas canles habituais da TDT, a presenza do galego limítase a un 4% de todo canto poden ver os nenos e nenas na televisión, da programación infantil e juvenil. E isto está garantido só pola programación da televisión pública galega. En todo caso, é un 4% desa pantalla da televisión digital terrestre. Respecto á televisión pública estatal, televisión española, só emite 29 minutos ao día en galego fronte ás máis de 120 horas que emiten o conxunto de canles públicas estatais. Das 5 canles que ten, só unha, a primeira, emite en galego, son exactamente 29 minutos ao día. E máis, a aplicación de televisión española non ten nin un só segundo en lingua galega. E ben, con estes datos para introducir, podemos ver claramente que é imposible normalizar unha lingua avance, que un pobo se sinta con suficientemente orgullo para manter viva a súa lingua, se non hai espazos e se non hai presenza en todos os espazos e posibilidade real de uso en todos os espazos, incluído o audiovisual. De algún xeito, excluir unha lingua do ámbito audiovisual é excluir a posibilidade de que os falantes desa lingua a empreguen no seu propio televisor, no seu propio domicilio, e mesmo excluir tamén a posibilidade de que se incorporen novos falantes ao uso desa lingua. Por tanto, pensamos que o audiovisual para a normalización da lingua, de calquera lingua, é un sector estratégico. E mesmo, aínda que exista a presenza da lingua noutros espazos, se non hai audiovisual, é moi difícil que unha lingua se manteña viva. E nesa loita estamos.
Bueno, tiña aquí uns datos sobre a oferta estaba comentando agora. En total, no conxunto das canles temáticas infantís e xuvenís, a presenza de galego de todas as que están dispoñíveis é dun 0,21%. Esta situación dunha lingua que falan máis da metade da poboación do seu territorio. A oferta que teñen é dun 0,21%. É un problema de vontade, como demostra o feito de que, a raíz do conflito en Ucrania, coa incorporación de nenos e nenas refugiados, evidentemente con todo o dereito do mundo a poderen ver tamén o audiovisual na súa propia lingua, sí que se conta en prácticamente todas as operadoras con canles infantís e xuvenís en ucraniano. Mas hoxe en Galiza é máis fácil ver para un neno ou a nena ver un contido infantil e juvenil en ucraniano que verlo en galego, ou incluso máis fácil verlo en xaponés ou en linguas que son moi distantes, moito máis fácil que ver calquera tipo de contido en galego. Sobre as operadoras de televisión española, os datos tamén son nas principais plataformas de televisión, o dato principal é que un 0,15% de todos os contidos é galego, 0,15%. Repito, para unha poboación que é máis da metade da poboación galega que fala e quere falar galego habitualmente. Nas que teñen sede, nas operadoras que teñen sede noutro Estado da Unión Europea, aumenta un pouco máis a porcentaxe e é debido exclusivamente a loita social que mantivemos en Galiza e noutros territorios do Estado para a incorporación a plataformas como Netflix, como HBO, como Prime Video, a esta loita que levamos precisamente pola existencia do audiovisual, mas non porque a legislación española contemple nada nese sentido. O contrario, a legislación española contempla que as outras operadoras que teñen sede no Estado teñen que ter uns contidos mínimos en galego, en euskera, en catalán, mas a realidade é que isto non se cumpre a día de hoxe no Estado español e que a primeira que incumpre é a televisión pública que pagamos todos e todas. Nos con isto, na mesa pola normalización lingüística, perdón, é o anterior, fixemos unha campaña importante, reunimos máis de 33.000 sinaturas seladas e certificadas pola Xunta Electoral, foi o que chamamos Iniciativa Xabarín, lembrando un personaxe televisivo moi coñecido en Galiza, que colocou o galego precisamente nesta programación infantil e juvenil, e esas 33.000 sinaturas foron recollidas, ademais, en plena pandemia, con importantes problemas e restriccións de mobilidade que limitaban moito o acceso ás persoas, precisamente. Aínda así, a campaña foi un absoluto éxito e convencemos a todas as forzas políticas galegas desta necesidade de contar con audiovisual en galego. E, concretamente, pedíamos unha canle infantil e juvenil dentro da plataforma digital da televisión galega, pedíamos igualdade pro galego na dobraxe, unha tradición no Estado español que vén do franquismo, que foi obrigatoria, foi obrigada no franquismo. Pedíamos igualdade de tratamento legislativo tamén nas audiodescripcións, nas cotas de emisión e no financiamento anticipado dentro do que era a lei audiovisual. Pedíamos, ademais, contidos en galego en televisión española, cando menos na canle pública infantil e juvenil, na canle temática infantil e juvenil, porque como cidadáns que non queremos ser cidadáns de segunda, sino cidadáns ao mesmo nivel que calquera outro, queremos tamén contidos na televisión pública, estatal, na nosa lingua. E, ademais, pedíamos reciprocidade coas radios e televisións portuguesas, que tanto a televisión galega se poida ver en Portugal como da outra banda. O galego é unha lingua que pertence ao sistema lingüístico galego-portugués e, lóxicamente, para termos tamén referencia lingüística precisamos coñecer, precisamos ver, precisamos poder gozar no noso propio territorio tamén dos contidos que ofrece o audiovisual portugués. Esta campaña foi apoiada por centros de entidades sociais de todo tipo, por todos os concellos galegos e finalmente tivo unanimidade, algo que é moi difícil de conseguir no Parlamento galego. Unha vez aprobado isto, ademais, levamos adiante accións conxuntas xunto con outras entidades do Estado, como Plataforma pola Lengua, Consilva de Euskal Herria, outras entidades tamén dos países cataláns, e ademais en Galiza impulsamos a iniciativa polo galego no audiovisual xunto coa Asociación Galega de Produtores Independentes, a Asociación de Actores e Actrices, e todas as entidades do sector. Isto coincidiu, ademais, co debate da lei audiovisual no Estado. En todo caso, esta lei audiovisual parecenos escasa, parecenos que non recolle realmente a diversidade lingüística, que establece unhas cotas que son mínimas
é que incluso se exclúe a posibilidade de empregar as nosas linguas naquelas plataformas que teñen sede fora do Estado español. Nos entendemos que isto incumpre con moita claridade a propia Directiva Europea da que a legislación estatal é unha transposición e que non se garante un mínimo de pluralidade lingüística. Nós o que queremos é vivir nunha sociedade plenamente democrática e entendemos que unha sociedade plenamente democrática é aquela que tamén recolle toda a diversidade, incluída a lingüística. Por falarmos galego, por queremos vivir en galego, non podemos ser nin máis e, por suposto, non podemos ser menos que ninguén. Temos que ter dereito a vivir na nosa propia lingua, no noso propio territorio. E isto, como dicía, non garante a lei audiovisual española. Vulnera, ademais, entendemos, a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas, que está ratificada polo Estado español desde o ano 2001. Nos, a respecto disto, presentamos unha serie de emendas precisamente a este informe sobre a aplicación da Directiva do Audiovisual, casi a última. Nestas emendas, fundamentalmente queremos tentar, cando menos, que se aclaren ou se clarifiquen determinadas cuestións que nos parecen que son relevantes tamén para poder modificar esta legislación que non nos permite acceder a contidos mínimos na nosa lingua no noso propio país. En primeiro lugar, clarificar a definición de produtor independente, iso falará despois Xosé Lois Ledo, que tamén é curioso que este aquí agora a loitar por algo tan básico, tan democrático como poder traballar e poder na propia lingua, unha persoa que ademais tamén destacou na loita contra o franquismo, tamén na loita pola democracia tamén no seu momento. Isto tamén é parte desa loita democrática. Outro aspecto que contemplamos nestas emendas é que se debe considerar un erro a interpretación de que as empresas localizadas noutros estados poden estar exentas das obrigas relativas ás cotas mínimas de pantalla, as cotas mínimas de emisión, porque isto exclúe aquelas plataformas que teñen a maior parte dos contidos que vemos que podemos ver hoxe en día. Pretendemos aumentar, cando menos, ata o 20% a cota de financiamento anticipado, tamén para garantir a produción independente, que é a única que neste momento garante que hai unha produción mínima na nosa lingua, cando menos en galego. E imagino que estes datos, ademais, son perfectamente estendíveis a calquera outra lingua minorizada ou calquera outra lingua sen Estado de Europa. Que non falamos de Galiza, mas seguramente un caso que se pode aplicar perfectamente a calquera outro. Instamos a facilitar a accesibilidade, tanto na dobraxe como na lexendaxe, as audiodescripcións ou outro tipo de cuestións que favorezan o acceso a estes contidos en todas as linguas cooficiais ou naquelas que están amparadas pola Carta Europea de Linguas Regionais e Minorizadas no territorio onde se fornece o servizo audiovisuais. E, por suposto, queremos animar a todos os Estados membros a garantiren o acceso a contidos audiovisuais destinados á infancia e a mocidade. Entendemos, como dicía ao comezo, que sin presenza no audiovisual, sen podermos acceder plenamente á nosa lingua, é imposible que a nosa lingua poida seguir viva. E no caso galego, coa exclusión que hai no ensino, na administración, na xustiza, etc., se ademais temos exclusión total no audiovisual, o que se nos está a impedir é o uso da nosa lingua no noso propio domicilio mesmo. Máis nada, moitas grazas pola súa atención e obrigado a todos e a todas de novo. Anna, continue à distribuer la parole, vas-y. Merci beaucoup, François. Ten a palabra agora Xosé Lois Ledo Andión, vicepresidente de AGAPI, Asociación Galega de Produtores Independentes do Audiovisual. Moitas grazas por estar aquí. Grazas a vos. Bueno, AGAPI reúne neste momento a 33 empresas independentes de produción de cinema e de audiovisual. Nós imos facer un recorrido por como foi a lei, porque pensamos que é unha lei, vou deixar calificado como mala para o sector e mala para o INTE, para o que ten que ver esos medios. Vou comenzar dicindo que a Directiva 2018-10
1808 de 14 de novembro é consecuencia da Convención sobre Protección e Promoción da Diversidade das Expresións Culturais adoptada pola UNESCO 20 de outubro de 2005, que pon de relevo a desprotección das expresións culturais minorizadas nun mundo globalizado e rexido por parámetros económicos. A Lei Europea do Audiovisual de 2018 daba un prazo de 21 meses para transpoñela aos diferentes Estados da Unión Europea. No caso do Estado español, xa se comezou co incumprimento de dito prazo coa primeira publicación do borrador do anteproxecto de Lei de Comunicación Audiovisual o 6 de novembro de 2020, 24 meses despois da publicación da Directiva da Unión Europea, no que se contemplaba a posibilidade de achegar alegacións ata o 3 de decembro de 2020. Nese prazo, as asociacións e federacións de todo o Estado español de produtoras independentes presentamos un documento conxunto con propostas que non foron atendidas. Como tampouco foron atendidas as alegacións presentadas nun novo prazo aberto o 30 de xuño de 2021 e o resultado é unha lei de comunicación audiovisual con graves consecuencias para a produción independente. A primeira das consecuencias é a propia definición de produtor independente, que en contra do solicitado polas federacións e asociacións aprobouse coa seguinte definición. Produtor independente é persoa física ou xurídica que produce contidos audiovisuais por iniciativa propia ou por encargo e a cambio de contraprestación ponos a disposición dun proveedor de servizo de comunicación audiovisual co que non está vinculado de forma estable nunha estrategia empresarial común. Presúmese que está vinculado de forma estable cando son parte do mesmo grupo de sociedades ou cando existen acordos estables de exclusividade que limitan a autonomía das partes para contratar con terceiros. Esta é a definición que saliu na lei. Nesa definición, ábrese a porta para que empresas vinculadas a un proveedor de servicios de comunicación audiovisual poidan realizalas para outra canle a que non está vinculada e dese xeito asistiremos á consagración do duopolio empresarial dentro do Estado español existente dentro do Estado español. É unha forma de dinamitar a produción realmente independente, que é garante, a produción independente é garante da dinamización de contidos minorizados e facedora do audiovisual da diversidade cultural, territorial e lingüística. Ao limitarse a obriga de non estar vinculadas ao respeto co prestador do servicio que o contrata, permitirá contratos de forma cruzada. Dito de outro xeito, as produtoras vinculadas á Atresmedia, por poñer un caso, considéranse independentes cando produzan para Mediaset, Movistar, Disney, Netflix e asociacións feitas fora da Cámara Legislativa Española co principal partido da oposición, co Partido Popular, para obter unha abstención que facilitara a súa aprobación, pois parte importante do bloque de investidura, Bloque Nacionalista Galego, Esquerra Republicana de Cataluña e H. Bildu, ían votar en contra polos cambios introducidos na definición de produción independente ao permitir que a produción cruzada e dependente se tome como independente, así como Unidas Podemos, que optaba pola abstención. Tamén considerando os acordos nas negociacións que tivo o Estado español cos lobbies privados, a Unión de Televisións Comerciales en Aberto e con plataformas multinacionais. A definición de produtor independente ten, ademais, consecuencias negativas no ámbito económico, porque ligadas a esta definición están as obrigas de contratar con estas produtoras á hora de dar cumprimento das porcentaxes marcadas pola legislación. E con esta definición o duopolio televisivo vai marcar o ritmo de produción no Estado español e abre as portas dos grandes grupos de comunicación ás axudas públicas, pois se ata agora as produtoras independentes eran as únicas que podían financiar os seus produtos mediante axudas públicas, o novo panorama deixa todo o poder en mans das plataformas e grupos de comunicación privados, rompendo o equilibrio necesario para seguir producindo obras que non só se conciban polos seus resultados económicos. Se a lei europea pon en valor a protección da diversidade, desta diversidade garante a produción independente, desa independencia
pasa a ser, se esa independencia pasa a ser dependencia cruzada, estaremos diante dun modelo de servizo por encargo no que os produtores só terán un papel pasivo e pagado ao trocar o seu produto polo seu servizo, desaparecendo a produción independente e a diversidade lingüística e cultural. Outra das consecuencias negativas desta lei atinxe a desprotección das linguas propias dos territorios do Estado, dos territorios do Estado ou das diferentes nacións do Estado español, que son novamente marginalizadas en aras dunha cooficialidade perversa que foi cuestión da exposición feita polo presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, por Marcos Maceiras, a que dende a Asociación Galega de Produtoras Independentes apoiamos na súa totalidade. Moitas grazas. Bon, merci à vous. Donc, une dernière intervention qui va venir de la salle, vous voulez pas? Non. Non, c'est toi qui vas. Vas-y, indique-moi. Oui. María Soliño Barreiro González, que se vai a conectar agora en directo dende Santiago de Compostela e que representa o Grupo de Estudios Audiovisuais da Universidade de Santiago. Hola, bo día. Non escoito de volta se me estades a escoitar, se me vedes. Bo día. Hola. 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 Bo día. Sí que te escoitamos. Grazas, perdón. Te vemos, pero non sei se os intérpretes se escoitan. No. Tens que falar máis alto ou desconectar os cascos, quizás. Non teño outro micro. Agora sí? enlevant le casque. Escoitades mellor? No. Se Intenta quito quitar os cascos. Como? Intenta quitar os micros, porque din que hai un eco. É que só teño este micro. Fixemos a proba co técnico e dixo que funcionaba. Se non escoitan os intérpretes, eu podo falar en francés ou podo falar en inglés. Escoitades agora? Sí, agora sí. Sí? Sí. Vale. De acordo. Trato de falar alto e claro. Bo día, moitas grazas por este convite dende o Grupo de Estudos Audiovisuais. Estamos moi contentos de poder expresar o noso punto de vista sobre un tema fundamental para o audiovisual e o cinema galego. O audiovisual e o cinema para as nacións en Estado e con lingua propia é unha esfera simbólica, económica e sociocultural fundamental para o mantemento da nosa propia cultura e da nosa propia estima, porque é un operador identitario que nos permite construir un imaginario colectivo que nos dá visibilidade, viabilidade, que nos convirte nunha comunidade, non? Esta adaptación que se fai da Directiva Europea na Lei Audiovisual en realidade traballa contra este audiovisual na nosa propia lingua. Dende o Grupo de Estudos Audiovisuais da Universidade de Santiago de Compostela levamos dende o ano 2010 estudando as políticas públicas nos pequenos cinemas, nomeadamente no cinema galego, logo tamén no cinema en éuscaro, en catalán e tamén casos ao longo de Europa. En tres distintos proxectos financiados. O primeiro, Cinema, Diversidade e Redes, estudamos a posibilidade de circulación do cinema galego en América Latina. Despois, no proxecto E-Cinema cara ao espacio digital europeo, o papel das pequenas cinematografías en versión orixinal, estudamos as audiencias dos pequenos cines, a circulación e as políticas públicas. E, finalmente, no derradeiro proxecto que ata o momento fixemos, E-Cinema cara ao espacio digital europeo, o papel das cinematografías pequenas en versión orixinal, o que estudamos foi o papel do subtitulado para favorecer a circulación dos nosos cines nas nosas linguas e tamén favorecer a diversidade lingüística. Con estes estudos que fixemos, o noso obxectivo era non só analizar a situación e o estado do noso audiovisual e do noso cinema, senón tamén facer unha serie de recomendacións para que mellorara, non? A circulación, a produción
e a súa visibilidade, non? Por eso mesmo, dende o Nadal do ano 21, cando a Mesa pola Normalización Lingüística contacta con nós para empezar a traballar unhas posibles enmendas sobre esta lei audiovisual, enseguida nos unimos á iniciativa. Foron reunións con subtituladores, traductores, directores, productores, guionistas, todo tipo de traballadores e colectivos do audiovisual galego, xunto coa Mesa e tamén con esta pola académica que somos nós, é dicir, todo o sector dende o traballo e a análise e a defensa da lingua estivemos, non? Traballando nestas enmendas, non? Das que, bueno, as conclusións xerais de que habería que cambiar xa as comentaron Marcos e Xosé Lois, non? Sí que a min me gustaría comentar brevemente, para deixar paso ás preguntas, un par de temas importantes. Para protexer o noso audiovisual, primeiro hai que facer unha transposición que protexa a diversidade tal como a UNESCO a establece na súa convención. Hai que ter unha vontade política de protexer esa diversidade e fondos suficientes. Nos estudamos algúns casos que poderían ser paradigmáticos, por exemplo, as axudas ao subtitulado que desenvolve a Generalitat de Cataluña entre o 14 e o 16 supoñen un aumento do 500% do acceso a filmes en lingua catalana subtitulada. Eso é unha política eficiente e non moi cara, pero tamén constatamos que moitas veces a propia Europa pon dificultades a esa diversidade, non? A Lei do Cinema de 2010 que aproba Cataluña é anulada parcialmente pola Comisión Europea, non? Entón, no estudo das políticas estatais vemos fallas como nestas que se veñen de destacar da lei audiovisual. Nas políticas autonómicas, no caso de Galicia, son flagrantes, moi pouco orzamento para a produción, sen unha especificidade especial en galego e nada de axudas ao subtitulado. Por exemplo, hai que dicir que os únicos subtitulados en galego que existen son acordos bilaterais con Numax, un cinema en Compostela, ou con outro cinema en Vigo, e logo a TVG non cumple os criterios de subtitulado, os de emisión xa se comentaron, e a televisión española tampouco, non? Entón, hai moi pouco orzamento en produción, moi pouco orzamento en darlles visibilidade a outros filmes nas nosas linguas. Para concluir, bueno, gustaríame, xa que estamos falando perante o Parlamento Europeo, a pedirlle ao propio Parlamento Europeo que se plantexe que os premios Lux de cinema que organiza, que os filmes que se escollen, filmes que en teoría representan a diversidade europea, subtitúlanse as 24 linguas oficiais e audiodescripción para persoas con problemas de audición. Pediríalle que non só se subtitule ese premio Lux ás 24 linguas oficiais de Europa, senón a todas as linguas que temos en Europa, é dicir, o galego, o catalán, o éuscaro, o bretón, o occitano, a todas esas linguas que, inda que non sexan oficiais en Europa no Parlamento, son as nosas linguas, e sería un feito importante para ese recoñecemento, que o propio Parlamento Europeo nos recoñecera modificando esas bases do premio, se me permite este atrevemento. E como que sei que o tempo vai moi xusto, que temos uns compañeiros despois hungareses que teñen que falar e hai preguntas, coido que ata aquí a miña intervención, acaso que queirades que comente máis cousas, que traio máis cousas preparadas, pero como non estou aí vendo as vosas caras, non sei exactamente se xa me pasei de tempo ou se imos ben. Thank you, colleagues. Thank you for your very interesting and informative interventions you had. Now I put the question on the table. You heard all these interventions, which are very serious and affecting all of us who think about how language use could be, native language use could be improved in the EU. So if anybody has questions, comments, please put it on. Although it was really informative what we heard. Egunon guztioi eta mil esker gurekin hemen egoteagatik. Bon dia. Buenos días.
Bonjour. Muchas gracias por estar aquí, por explicarnos también en el Parlamento Europeo todos los problemas que la lengua gallega tiene como lengua minoritaria, pero también como lengua oficial que es en el Estado español. Y creo que esta es la gran diferencia que tienen las lenguas minoritarias en Europa, y es que en el Estado español hay 3 lenguas, además del español, que tienen carácter oficial: el gallego, el catalán y el euskera. Cada una de estas lenguas, como han podido ustedes explicar, depende su defensa en gran medida de las autoridades estatales, pero también de las autoridades o de los gobiernos regionales. Y en este sentido no me queda más que, por supuesto, apoyar la necesidad de que el Gobierno gallego defienda más el euskera en los ámbitos universitarios, en los ámbitos de los medios de comunicación, en los programas juveniles e infantiles y, sobre todo, en los medios audiovisuales y en la elaboración de las películas, porque lo que hemos podido comprobar también con el euskera es que una buena historia con ayuda para su producción, bueno, pues es una historia, que es lo que la gente quiere ver, sea el idioma que sea. Y en este sentido, decirles que nosotros como Parlamento estamos haciendo también grandes esfuerzos desde hace ya mucho tiempo. Es mi 3ª legislatura aquí y siempre tomamos como base el informe Alfonsí, un informe que hacía un diagnóstico claro de los problemas que tenían las lenguas minoritarias a nivel europeo y que 10 años después, este mismo año, hemos visto cuál ha sido la trayectoria de las instituciones europeas en la defensa de las lenguas minoritarias y el resultado ha sido negativo. Pero hay una diferencia y es que en estos 10 años la sociedad civil de toda Europa, y en este caso estamos hablando la sociedad civil de las lenguas que representan el Estado español, también se ha movilizado mucho más. Hemos tenido una iniciativa ciudadana, popular, en el Parlamento Europeo. Tuvo como consecuencia una resolución que fue apoyada por el Parlamento Europeo mayoritariamente y, sin embargo, una respuesta de la Comisión Europea que nos dice que no hace falta legislar de manera específica a nivel europeo para proteger a estas lenguas minoritarias. Nosotros seguimos insistiendo porque efectivamente entendemos que es un derecho fundamental. El uso de la lengua es un derecho fundamental. Cada persona tiene derecho a vivir, a sentir, a formarse en su lengua y efectivamente está excluida en muchas ocasiones. Nosotros aquí tampoco tenemos la posibilidad de hablar en nuestra lengua materna. Por lo tanto, simplemente decirles que cuentan con nuestro apoyo, al menos de este intergrupo de minorías, por la defensa de un derecho fundamental y estamos también convencidos, y además los datos así lo dicen, ustedes han hablado también de sectores estratégicos. Es verdad, nosotros hicimos un estudio del uso de la lengua del euskera con una valoración de lo que significaba en términos económicos. Y el uso de las lenguas minoritarias en el ámbito académico, audiovisual, cine, formación, jóvenes, aporta un desarrollo económico adicional y, por lo tanto, aporta más desarrollo económico y, bueno, pues en muchas ocasiones el argumento de la economía pues hace que rechacen también el mismo uso. Así que solo me queda decirles cómo creen ustedes que puede reaccionar o qué haría falta, en este caso al Gobierno regional en Galicia, para que efectivamente hiciera una apuesta clara por la defensa de esta lengua. Porque si uno va a Galicia, ve que el gallego está por todas partes, todo el mundo lo habla. Lo que no tiene sentido es
que luego no esté formalizado en los ámbitos. Mi pregunta sería, ¿qué es lo que creen que haría falta? Y respecto de la ley audiovisual, bueno, pues fue controvertida y yo voy a decir aquí con claridad, nuestro partido político, el Partido Nacionalista Vasco en el Congreso, presentó una enmienda a la totalidad al primer borrador y luego llegamos a un acuerdo porque entendíamos que del inicio del proyecto había tres cosas que se protegían. Primero, nuestro autogobierno, el respeto de nuestras competencias como región. En segundo lugar, la autonomía de nuestra radio-televisión vasca. El País Vasco tiene una radio-televisión vasca y conseguimos al menos que se protegiera. Y garantizar la presencia del euskera en ese nuevo marco audiovisual, al igual que el otro. Podemos estar o no de acuerdo que no es la ley ideal, pero digo esto solamente para explicarles cómo empezamos, con qué proyecto tan desastroso de una ley audiovisual y que al final, al menos, algo se pudo conseguir. Y en este sentido, respecto de la ley audiovisual, estoy de acuerdo que hay que transponer las directivas. Uno de los problemas que tenemos a nivel europeo es que los gobiernos acuerdan con el Parlamento las leyes aquí, pero cuando van a sus países se olvidan de lo que han hecho. Y hay un montón de expedientes a todos los países miembros por la falta de transposición de la misma y nosotros vamos a seguir impulsando que esto se vaya cumpliendo. Gracias. Thank you. Thank you very much. I will ask a short answer because we are running out of time and we need to switch to the second half of the agenda. So please give a short answer. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bueno, son dos cuestións, tentarei ser o máis breve posible. Perdón. Sobre a primeira cuestión, o Comité de Ministros do Consello de Europa, en varias ocasións, dixo o Goberno galego que tiña que eliminar as restriccións ao uso do galego no ensino. O que pasa en Galiza non pasa en ningún outro territorio do Estado. Por primeira vez, desde o franquismo, está prohibido usar o galego en determinadas materias. Isto acontece desde o ano 2010. Por primeira vez desde o franquismo, está prohibido o uso do galego en matemáticas, física, química e tecnoloxía. Entón, ese tipo de restriccións que existen no ensino, mas existen tamén no resto de ámbitos da vida social, o primeiro que facer o goberno galego é levantalas, e con carácter urxente, porque nos estamos xogando a nosa existencia como povo. O que comentaba vostede agora mesmo é certo, mas o galego está en retroceso, porque hai unha política de persecución a lingua galega dentro da propia Galiza e promovida moitas veces desde o propio goberno galego, que existe en grande medida porque existe a lingua galega. O mesmo acontece, digo, a existencia de gobernos autónomos, no caso vasco, por exemplo, no caso catalán. Mas no caso vasco, no caso catalán, estes gobernos corresponden ás súas obrigas en relación á lingua. Podrá ser discutível como, mas hai compromiso coas linguas destes territorios. No caso galego, hai justamente o contrario. En relación ao audiovisual, é certo que se introduciron algunhas melloras na lei audiovisual con respecto ao que inicialmente propuña o goberno español, concretamente no establecemento dunhas cotas mínimas. Outra cousa que efectivamente estamos en desacordo co mínimas que son esas cotas, mas é certo que esas emendas se introduciron e foron en grande medida parte ou motivadas pola emenda a totalidade que presentou o PNV, que logo foron emendas parciais. E, sobre todo, en un aspecto que non se está a cumprir neste momento no Estado español e que afecta ao galego, o éuscaro e o catalán, que esta lei, precisamente por esas emendas, inclúe que a formación infantil e juvenil até 12 anos ten as canles que emiten, incluída a pública, a televisión pública, que ten máis, porque máis ten unha cota, até 12 anos ten que incluir contidos nas linguas propias de cada territorio. Por tanto, contidos en español é o 100%, contidos en galego é o 0%, contidos en éuscaro debe ser o 0% agás no que emite a televisión pública vasca e contidos en catalán que é o 0% agás no que emite a televisión pública de Cataluña. Esta realidade no Estado español. Hai unha tendencia a aprobar leis para que non se cumpran en relación ás linguas, que ven sendo mesmo que dar dereitos aparentes sempre coa condición de que non se cumpran. No Estado español existe liberdade condicional para as linguas e a condición para ter esa liberdade é que non se poida exercer ningún dereito en relación a elas.
E xa para rematar, os dereitos lingüísticos nos entendemos que son dereitos humanos. O artigo 1º ou 2º da Declaración Universal de Dereitos Humanos di que ninguna persoa pode ser discriminada por razóns de raza, de religión, etc., e de idioma. Pois iso que acontece todos os días no Estado español, as persoas que queremos vivir con toda a liberdade en galego, en vasco ou en catalán. Pero chega a tal punto que non se nos permite empregar a nosa propia lingua no noso propio domicilio cando queremos ver algo tan simples como un filme, como unha serie ou acceder a contidos audiovisuais, sendo ademais hoxe en día técnicamente posible. E hai que rematar xa con esta discriminación no Estado español e no conxunto da Unión Europea. Obrigado. Thank you very much. Thank you for the contribution, the information, and let's follow up what's happening. I think it was very important, your presence here, and we are grateful you came to us. I'm sorry that we have to switch on. This is life. We have a tight schedule because of the votes we have later on. So thank you very much for your presence, and let's continue, and thanks for the information. We will follow up what's going on.